O pasado día 6 de xullo levouse a cabo na Rectoral de Santo André, en Ribadavia, a segunda asemblea da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, na que 16 adegas e 15 empresas do sector agroalimentario galego formalizaron o seu ingreso como irmandiños. Don Xosé González Martínez, presidente do Foro Enrique Peinador, iniciou a quenda de intervencións suliñando a importancia das novas incorporacións que completan xunto coas do ano pasado a nada desprezable cifra de 70, un número ilustrativo dos avances da galeguización no sector primario da nosa economía. Moi perto de aquí, en Esposende, don Álvaro das Casas fundara no mes de xaneiro do ano 36 a Unión de Colleiteiros do Ribeiro do Avia. A calidade e a galeguización eran dous conceptos que incluíran no programa, polo tanto eran premisas fundamentais. A calidade porque pretendía mellorar os viños, combater aquilo que se chamaba o matute, e a galeguización porque consideraba, ele era un avanzado neste aspecto, que os produtos do país tiñan que ir identificados ca terra na que se daba. O ano pasado, a Irmandade Galega de Adegueiros presentábase nesta bella reitoral cos mesmos obxectivos. Hoxe, os integraren nelas as empresas agroalimentarias, a denominación amplíase e pasa a chamarse Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros como unha pola do Foro Peinador. Con esta proposta pretendemos, ou emprendemos, mellor dito, a grata aventura de buscarmos nunha parte do PIB galego, do Produto Interior Bruto, aliados para a causa da galeguización do país. Coa finalidade de promover o consumo responsable dos nosos produtos etiquetados en galego, presentouse no acto un promocional protagonizado polo coñecido cociñeiro do programa Larpeiros, Benigno Campos, sobre un guión de Aser Álvarez con música do grupo ourensá da Baixa Limia, Bancalac, e con dirección e realización de Pío García para espallar a través das redes sociais e medios audiovisuais. Un gran pobo valora o que come. Eu como e bebo en galego. Este viño tamén fala un excelente galego. En galego todo sabe mellor. Naturalmente, cada pobo come e bebe como é. Por todo isto, saboreemos Galicia e consumamos como galegos. Xosé Carballido Presas, coordinador da IRGADE, salientou na súa intervención tres razóns fundamentais para xustificar a necesidade de estimular o consumo responsable e solidario coas marcas que etiquetan en galego. Aínda que nesta Irmandade estamos integrados os distintos sectores que compoñen o complexo agroalimentario, permitan tamén a licencia que faga especial referencia ao mundo do viño, porque é a miña especialidade e a miña debilidade. Compartir outras culturas sempre é interesante. Debemos coñecer xentes, lugares, patrimonio, gastronomía e viños, naturalmente. Con algo de habilidade podemos conseguir cousas interesantes a bo precio, probar elaboracións de Australia, de Sudáfrica, de California, de Argentina, de Navarra, de moitos sitios. E, ademais, isto permite gozar aínda máis e en maior medida do noso produto. Pero cousa distinta a gozar é o propio consumo. Eu defendo probar de todo, pero consumir do noso. E non por un fervor localista desaforado, senón por tres razóns fundamentais. Por rebeldía, por racionalidade e por pragmatismo intelixente. Por rebeldía, diante do costume de que en determinados actos ou festexos agasallemos aos presentes con viños ou viandas de produtos foráneos cando temos a oportunidade de poñer en valor o noso. Eu, personalmente, lembro con certa desesperanza a riojitis que tuven que convivir gran parte da miña vida, na que toda a celebración se iniciaba cun blanco do país nunha xarra como un viño vulgar, sin etiqueta. Eso parecía que é o que daba proba de autenticidade, eu poño unha interrogante.
E remataba a celebración, a boda, o banquete, con un nobre Rioja elegantemente vestido, unha etiqueta troquelada, con bandas de colores. Rebeldía, polo tanto, ante esa situación, pero tamén por racionalidade, na defensa do que podemos definir como os circuitos curtos de comercialización. Se eu consumo alimentos daqui, producidos aquí, os inputs e os outputs, as materias primas, os produtos terminados, circularán polas canles de proximidade, para a satisfacción do sector primario local, para a satisfacción do comercio local e, en definitiva, da economía local. E, ademais, que empezo a estar algo farto de que as decisións macroeconómicas que me afectan se toman no European Central Bank ou no Deutsche Bank. Por lo tanto, permítame que as decisións microeconómicas que tome na miña casa as tome precisamente eu. Hoxe, ademais, é casi unha cuestión de supervivencia. E, ademais, unha terceira razón que é o que eu chamo pragmatismo inteligente. Logo de probar viños, queixos, leite, carne, pan e outros alimentos daqui e da colá, cheguei á conclusión de que temos uns produtos que poden competir de igual a igual cos mellores do mundo. Por centrarme no mundo do viño, podo dicirlle que estou enamorado dos blancos do Ribeiro e das Rías Baixas, dos tintos de Valdeorras, dos tintos da Ribeira Sacra. Teño dúbidas se me gustan máis os blancos ou os tintos de Monterrey, os viños da terra de Betanzos, do Barbanza Iria, de Valdomiño, que están espertando e sorprendendo. Por lo tanto, nas ceas de empresa, nas bodas familiares, nas paparotas cos amigos, ou nesa cea romántica de ti máis eu, non teño dúbida. Produtos galegos. Pero voulles dar unha cuarta razón. A autoestima. Produtos galegos etiquetados en galego. Por autoestima. Por autoestima, certamente. Pero tamén como garantía de orixe. Eu non coñezo ningún Bordeaux francés etiquetado como Burdeos en castelán. Faríame desconfiar ver unha etiqueta de Burdeos en castelán. Expórtase o Burdeos a todos cantos lugares do mundo hai e a etiqueta vai en francés. Donde está o problema? O contrario, é unha garantía de orixe. Por lo tanto, quero seguir sendo rebelde, racional, inteligentemente pragmático e manter alta autoestima. Por iso, quero alimentarme físicamente con alimentos galegos e intelectualmente con alimentos etiquetados en galego. Como dicía o vídeo promocional que presentamos aquí o ano pasado, se podes escolle, que non o fagan por ti. Creamos alimentos de calidade, produtos que acadan a excelencia, marcas de viños que revolucionaron os mercados do Estado e penetraron nos máis exquisitos mercados internacionais. E hoxe, en pleno século XXI, xunto coa calidade e a personalidade dos nosos produtos agroalimentarios, fixemos aparecer outro elemento singular. A posta en valor da identidade como valor, como elemento diferenciador, que pode dar un valor engadido nun mercado cada vez máis culto e máis selecto. A utilización do galego na etiquetaxe do leite, do queixo, do viño, do mel, do pan, dos ovos, das carnes, das nosas producións en xeral, que arrincaron tímidamente en contadas empresas familiares ou societarias, hoxe forma xa parte do patrimonio inmaterial do noso legado. O que debería ser normal, por fin comeza a ser normal. Os novos irmandiños formalizaron o seu ingreso na Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, asinando o documento que os acredita como tales e recibindo cada seu diploma acreditativo. Os partidos políticos con representación galega tamén estiveron representados no acto e asinaron a Carta do Consumo Responsable e Solidario, manifesto de compromiso que pretende incidir na sociedade, nomeadamente entre os militantes e afiliados dos partidos representados, para intentar modificar hábitos de consumo e apoiar dese xeito a economía do noso país. Moitas veces pensamos que o consumo de produtos galegos que só contribúe a nosa propia economía e é verdad, pero eu creo que vai moito máis alá. O consumo de produtos galegos non só nos axuda ao conxunto da cidadanía galega, sino que a nivel medioambiental, a nivel mundial, consumir produtos do país evita gastos de combustibles innecesarios, de alimentos que veñen de outras partes do mundo e, polo tanto, non só contribuímos a que o noso país mellore, sino que contribuímos a que mellore o conxunto da humanidade. Como médico teño que recomendar un consumo responsable, pero tamén quero que rompamos unha lenda que anda circulando de que os viños de Rioxa e os viños de Ribera do Duero son cardiosaludables. Isto é certo, en parte, pero hai que añadir que os viños galegos, os Mencías
e os do barco de Valdeorras son tamén cardiosaludables. Así o demostra un estudio de Valentín Fuster, o mellor cardiólogo do mundo. Por lo tanto, botemos por terra esa lenda de que solamente os Rioxas e os Ribera do Duero son saludables. Son saludables e moito os viños galegos, moderadamente, por supuesto. Dende Esquerda Unida queremos agradecer ao convite a este acto, que é tremendamente importante, porque para preservar a nosa cultura e a nosa forma de vida é necesario preservar os nosos produtos e o noso idioma. Pero tamén é necesario saber que están sendo atacadas ambas as dúas cousas. O noso idioma está sendo atacado, está en perigo de morte, e por eso iniciativas como estas son fundamentais, pero o noso territorio, que é o que nos dá os produtos, o que nos dá o viño, o que nos dá as patacas, o que nos dá o peixe galego, tamén está sendo atacado pola megaminería salvaxe, polo plan de costas, por un montón de iniciativas que van a acabar co noso modelo de vida e, polo tanto, poderemos etiquetar si temos produtos. E para eso temos que conservar o noso territorio, a nosa riqueza natural e a nosa cultura e o noso idioma. Insisto que a día de hoxe eso está en risco. Por eso creo que é importante iniciativas como estas. Dende Esquerda Unida vamos a apoiar esta iniciativa e, eso sí, queremos unha copia do que acabamos de firmar para recordala por si acaso a quen non cumpla o calipón. Boas e calurosas tardes. En primer lugar, agradecer o convite tanto ao Foro Opinador como a Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, que ademais facedes coincidir a vosa segunda asamblea co Día Internacional do Cooperativismo, de modo tal que sintetizades nun único acto dous elementos moi importantes para a economía galega, a defensa do propio e a defensa do propio en termos colaborativos. Non só asinamos o compromiso do consumo responsable e solidario, senón que vai xa no noso propio acervo cultural e político como organización, e ademais vou recoller unha parte da intervención de Carballido, que el falaba de que este xeito de actuar implicaba racionalidade, pragmatismo intelixente e rebeldía. Eu creo que son tres elementos que hai que reclamar ante a vida, pero tamén ante a actuación política. Por último, para rematar, hubo un político estradense con moito peso na toma de decisións dos primeiros anos da autonomía que iba polos bares ou polas tabernas e pedía un Rioja en copa de mencía. Pois precisamente para demostrar que somos capaces de virar eso, pois este tipo de iniciativas son importantes para que algún día se pidan produtos galegos sin mirar que tipo de copa lle poñen. Tamén desde o Ribeiro creo que representar unha especial sensibilidade, quero ter hoxe cos produtores de viño, cos agricultores, con todos os que traballan no proceso para tamén reivindicar que isto que agora se chama a cadena alimentaria, pois que o traballo do agricultor sea adecuadamente retribuído, que o traballo do elaborador sea adecuadamente retribuído e todos aqueles que tamén traballan na comercialización e nas outras partes da cadena, pois reciban a adecuada retribución e non a veces sean outros os que fan negocio con isto. En ese sentido, creo que estas campañas son unha ocasión adecuada para reivindicar estas cousas e isto contribuye, sin duda, a reivindicar, en este caso, sumarnos, en todo caso, a que eus que son daqui, que sei que as viñas falan galego, que sei que as cepas falan galego, que sei que o viño, cando está a ferver, fala galego, tamén debe falar galego cando vai na etiqueta. O sector agroalimentario galego foi por diante das súas institucións cando decidiu que a aposta tiña que ser pola calidade e, sobre todo, pola diferenciación. Cando decidiu que a aposta tiña que ser por protexer esa inmensa abano de produtos que só nos temos, de variedades que só nos temos, e decidiron poñela en valor. É dicir, decidiron ir contra esa especie de darwinismo de que os grandes teñen que comerse sempre os pequenos, decidiron apostar por eso e son, sin dúbida, a vanguarda do noso sector agroalimentar quen fixo esa aposta. E agora tamén decidiron, unha vez máis por diante das institucións que deberan ser que non fixeran, loitar contra o darwinismo lingüístico. Decidiron que o galego era unha lingua útil para as transaccións económicas cando o poñen nas súas etiquetas. No acto nomeáronse irmandiños de honra o cociñeiro Benigno Campos, que fixo unha defensa encendida dos produtos galegos e do patrimonio lingüístico de Galicia, e o actor Carlos Blanco, que cun gran sentido de humor fixo ver que en Galicia hai que avanzar tanto na comercialización dos produtos galegos como na posta en valor ante o consumidor. En Galicia, no eido da gastronomía, somos unhos verdadeiros privilexiados.
temos os mellores produtos do mundo. Si se trata de peixes e mariscos, non hai ningunha dúbida. Temos unhas carnes maravillosas, unha horta fantástica e agora, afortunadamente, contamos cuns viños que están sendo xa moi considerados internacionalmente. Por tanto, queridos amigos, non temos máis remedio que utilizar o noso maior patrimonio que temos na nosa terra, que é o noso idioma. O noso idioma non se pode esconder. O noso idioma hai que utilizalo. E como temos os mellores produtos do mundo, temos que etiquetalos, temos que promocionalos utilizando o noso gran patrimonio que é o noso idioma. Queridos amigos, queridas amigas, moitas gracias e animar a todos os produtores de Galicia a que sigan este exemplo, que etiqueten en galego, que é como ten que ser. Concordo con María Victoria que me dixo, non sei para que me dan un premio, pareceme natural etiquetar en gallego, non? O raro sería o contrario, completamente de acordo, que eu nunca comprei un viño de Bordeaux que puxera Burdeos. Logo, ademais, os viños de Bordeaux levas uns chascos de carallo, meten os clavos de la Virgen. E dix, home, a min dame un daqui. A verdade é que eu levo moito tempo facendo humor en gallego. Entre os meus monólogos, que son moitos e abondosos, hai un sobre a gastronomía. É simplemente o que intento explicarlle é que é verdade que ainda temos unha gastronomía non demasiado sofisticada. O material é moi bo, pero ainda hai esa hostelería áspera, saber, de... A ver, cantos sodes? Conta ti. Xa non vos cambio o mantel, que hoxe estamos a tope. Non o cambies. De primeiro temos caldo ou sopa, sopa non queda. De segundo, visteu merluza non queda. Que vai ser? Pon o que queda, home. Hai que evoluir, hai que evoluir, eu penso. Non teño nada... Que ganas tiñas de rir, que levábamos... É que nin lle aplaudiste esos que levaron os premios, Parabéns. Nada, eu explicolle que podemos evoluir, que a merluza con allada ou a pescada con allada, maravillosa, é un prato exquisito, pero se cando veñemos de fora, poslle un cachiño pequeno, 2 erviñas en riba e un toque de vinagre, e chamaslle solombo de pescada suprema, en mollo morno de páprica, con aceite de primeiro prensado da provincia de Xaén, é exactamente o mesmo, pero pos un cachiño pequeno e cobras 10 euros máis. A ver se nos enteramos. Nada, obviamente, contra o lacón con grelos, e sinto que están as cámaras aquí, pero eu teño incluso unha porno chamada Lacona con grelos, un pouco de cara a exportación, e como jalego universal, sabedes que o grelo no Brasil é o clítoris. Finalmente todo é comida. A ver se sacades isto, non hai juegos. No canto do lacón con grelos, eu propoño denominar a este prato fume de pie de porc, ao abrollo invernal de navizas da veiga, co aroma evanescente do chourizo. E nin o chourizo lle pos. Pásaslle un pouco por riba e xa ten o aroma evanescente. Poderíamos ser mesmo máis sofisticados e denominar ao chourizo de construcción de tubular de cocho en mollo de 2 pimentóns, que é exactamente o que é o chourizo. Pero eu prefiro chamalo chourizo. E finalmente non despotemos nunca a posibilidade de facer unha boa queimada. Avisemos sí a ese hosteleiro do país que tenta facer queimadas con traxe de palla, dicíndolle que eso arde, que aí non hai seguridade laboral ningunha, e que finalmente eses traxes de palla foron chamados corosas, eran para a choiva,
e constituían o impermeable tradicional do país antes de Sara. O acto finalizou coa intervención de don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, quen falou da importancia que actos como este teñen para a normalización plena da lingua galega no mundo empresarial. Quería comezar, pois, felicitando, como xa antes dixen, os que hoxe vos incorporades a un camiño que é o da etiquetaxe en galego, a da defensa dos nosos produtos, obviamente, pero a parte que máis nos toca dentro do ámbito, do punto de vista cultural, lingüístico, é a decisión por moitos de vos tomados xa anteriormente, de etiquetar en galego. A nosa lingua, moi ao contrario do que se pudese pensar noutros tempos ou noutras latitudes, é un símbolo de universalidade, é a creación máis grande que o cultural que un pobo pode ter, unha lingua, un idioma. Todos coñecemos países inmensamente poderosos, ricos económica e políticamente, que, sin embargo, non foron quen de crear un idioma propio. O cal non quere dicir que o noso sexa un país mellor nin peor que ningún outro, pero, de todos os xeitos, é un país dos máis antigos de Europa cunha cultura ancestral, que está ao final dun dos primeiros camiños que articulou o novo continente, e ten algo moi grande do que presumir. Ten unha lingua que hoxe en día, por exemplo, é a número 20 xa no uso en internet. É a lingua na que emite dende o espazo un satélite lanzado pola Universidade de Vigo ano pasado, que se chama Xatcoveo, dende a Guayana francesa. É a lingua na que se examinan os alumnos de matemáticas que acaban de triunfar no ranking matemático europeo en Toulouse, e veñen da lá co seu premio. É a lingua que nos pon en contacto con nada menos que 250 millóns de persoas que pertencen ao ámbito da lusofonía, o que chamamos os lingüistas o bilingüismo inherente, que nos permite comunicarnos cos países de fala portuguesa. Todo isto tamén redunda en que é a lingua en que moitos das adegas de Galicia poden exportar os seus viños. Todos os que levamos tempo neste oficio de promover a lingua, todos case recordamos cales foron as primeiras etiquetas pegadas nunha botella de viño en galego, perfectísimamente. Hoxe sabemos que algunha desas adegas exportan a Estados Unidos, a Tokio, a México, en galego, porque o galego é, entre outras cousas, unha das primeiras marcas de identidade nosas. Todos sabemos, e xa se dixo aquí, que o viño necesita esa denominación de orixe. A ninguén nos fai graza beber un viño, por moi bo que sexa, se non nos din de onde é, de onde provén. Entón, o galego é o DNI, é o ADN dese viño onde vai. Pero detrás do viño viñeron xa outras cousas. Irgade, como xa antes dixo o seu presidente, leva facendo un traballo grandísimo na promoción do idioma, empezando por eses caldos que saen todos os anos de Galicia que tanto prestixio nos dan. E hai que dicir tamén que hoxe, a día de hoxe, calculamos que case o 70% dos viños galegos saen etiquetados en galego de Galicia, o cal é unha cifra moi importante que hai que mellorar, obviamente, pero hoxe xa vos incorporades aquí outras marcas. O ano pasado fixeron de produtos cárnicos, hoxe vexo que vos incorporades empresas do ámbito da panificación, do produto hortofrutícola e de moitos ámbitos máis. En iso é no que temos que traballar. Por iso nos vimos moi ben esta idea dende o principio. Xa o ano pasado, que foi o primeiro ano, apoiamos a iniciativa, porque aquí detrás e co exemplo dun produto de calidade e cunha denominación de orixe moi marcada, como é o viño, teñen que vir outros. Estades vindo outros. A prova do 9 sodes vos, os que hoxe vos incorporades, e que saibades que en este camiño que comezamos, que non vai ser fácil, obviamente, como ningún que teña que ver coa comercialización de produtos, xa estamos na produción, teremos que mirar tamén pola distribución e logo pola comercialización. Sabedes que son os tres ámbitos fundamentais da colocación de produtos no mercado, verdade? Temos que intervir, temos que inducir cambios en eses tres puntos. Falta moito camiño para andar, é certo, pero é certo tamén que xa faltou moito máis. O primeiro anuncio dunha empresa comercial en galego foi a finais do século XIX, e non foi precisamente dunha empresa galega, foi da Singer, concretamente. Naquel momento foi tido como un fito. Hoxe xa non é tan extraño, é moito máis habitual atopar produtos en galego. Vos estadenos axudando a facelo. E para iso, contaredes sempre, tal como significamos hoxe aquí, non só con Irgade, con moitas institucións que hoxe aquí estamos representadas, os partidos políticos,
nisto temos que estar todos xuntos e temos que ter moi claro de que este é un empuxón que temos que dar todos no mesmo sentido. O país non nos perdonaría que fose de outra maneira ou que o concebísemos de outra maneira. Todos xuntos, goberno galego, cos partidos, coas institucións, coas asociacións, cos produtores e os que tedes que comercializar os vosos produtos que sodes vos. Aí teredes a nosa axuda e aí nos estaremos ano a ano en lugares de referencia como este, en pleno corazón do Ribeiro, un dos símbolos, unha das casas, un dos lugares onde se forxou a nosa identidade agroalimentaria dende hai centos de anos. Dende aquí temos que manifestar esa vontade de camiñar todos xuntos nun único sentido, que é a proxección cara ao futuro de Galicia e da súa lingua. Así o temos que facer porque non pode ser de outra maneira. E aí nos teredes sempre, aí nos atoparedes sempre a calquera hora do día ou da noite. Moitas grazas a todos e moi bo día.